Mira, para chegar a Monde Feliz hai que empezar por conocernos a nosotros mesmos. Ese é o principio xa. E ser vos, creer en Dios firmemente. Firmemente é que está ao noso lado. Que non está nin nunha casa, nin de abaixo, nin encima, está en todo. Dios é forza, é materia, é todo. O sea, está aquí, está ali, está en todas partes. Está no aire. Cando vamos a vocear, por exemplo, no mar, metémonos dentro do mar, e dentro do mar tamén está. O sea, Dios é forza, que... aí está, é iso. Eu son un creyente total da creencia de Dios, porque senón a miña vida non tendría sentido. Para chegar a Monde Feliz, pois, xo está clarísimo que hai que ser vos. Pero se non é bon, non vale. Un ladrón, por exemplo, non pode pertenecer a Monde Feliz. Iso é clarísimo, porque se o metemos na nosa infiltración, pois róubanos. Tendríamos que ter cuidado con él, entón non é posible que a entrada da xente mala non é posible a entrada en Monde Feliz. Ahora bien, pero malos somos porque hai... Non toda a xente é mala, senón que os que son así malos non son mala xente realmente. A xente que está moi marginada, non? Efectos de traballo, de paraboreiro, etcétera, etcétera, etcétera. E aí... Pois eche así, Fouco, quen perde as orixes, perde a identidade, como cantaba Raimon. Mira, eu viñen por primeira vez hai 12 anos. Viñera con Ramallal, cando levaba o departamento. Por certo, agora está en Valladolid. Pillou unha cátedra en Valladolid. Bueno, alucináramos daquela, porque primeiro nos explicara a lenda polo camiño. Logo flipamos aquí. Volvín o ano seguinte. Desde aquela nunca un ano faltei. Bueno, sí, só cando fun a Monte la Reina. Pero cada ano aquí estou, Fouco, como un penitente máis. Que ese é o celme da nosa historia, ese saber respetar as tradicións. A min esas cousas encántame. Mira, por exemplo, acordaste da lenda esta das vellas da lanzada? Os peliqueiros de Laza, ou que sei, ou da procesión dos ataúdes, ou a dos milagres de Mil. Todo eso para min é algo impresionante. A min é cousa que me pon así como a pel de galiña, entendes? Sí. Eu creo nesas cousas, ademais, góstame creer. Desde logo, Francis, desde logo. Bueno, e a procesión do Ceboliño en Vilapodre. Diola, que cousa máis impresionante. En Vilapodre?
A mí non me soa nada iso do ceboliño. Eu sabía a feira do cebolo en Coristanco, pero a procesión... Non, Vilapodre, sí que hai, xa o creo. Bueno, o que pasa é que a ti ese tema non te entraba na oposición. Ves, Estás pez. Se sabía eu que non me sonaba de nada a min eso, Però me cachis en la mar, no us he dit que no veniu a caçar el mamut? Què és això de caçar el mamut? Radeu, us he dit que no es cacis el mamut. Maldita sea, nano, estás complicando esto. Hay que poner pez en polvorosa. Ah, ¿qué quieres decir, Pedro? Que hay que fusil a nano, que hay que fusil. Os he dit que no os veño a caçar el mamut. Pero isto que? Pero como se me pode facer este error no tempo? Home, despois vendedes estos aparatos como si foran eternos. Pero, Pedro, estamos rodeados. Si a nano comenzan a ser estos demasiados deuses. A nano, ¿qué facer a nano? Atacar. Sí, a nano inmediatamente. A nano caracoles. Al mamut. ¡Al mamut! La lesicho, lesiti, chilon, emande lonjolo. Davilizi, quelonjo. Bueno, mira, Había que coller algunhas cousas aí, non? esta é a de todos os anos. Aló, que? Alá, acercai-vos. Bos días. E tal? Que tal? Pois non, nada, non son a de fai tantos anos, pero... Ainda son algo xoven, pero mira, acercai-vos ben. Vide pa aquí, ó. Vide pa aquí. Mira o tonecho. Aí xa vai. Tranquiliño. Bueno. Que, chaval? Mira ben pa aquí, Que ó. cabalo máis bonito, Vai ir hoxe para o matadeiro, Vai, deso nada. Mentre estemos nos aquí non vai. Logo aquí matan os cabalos, así. É cousas de nenos. Bueno. Mira que che iba a dicir. Explícalle aquí como son Pois, as... como que lle iba a explicar eu? Cala o pico. Compraime algo desto, non? Isto aquí, se non credes en nada, pois, para que vides? Pero isto para qué? Isto é do pensamento. Pero todo isto... Isto é do pensamento. Isto é sandresiño pequeno. A sardiña co levaba no cintura, porque era sardiñeiro, vamos, mariñeiro. E isto? E a barco onde chegou, e aí que a paloma da paz. E isto? E isto de namorar. É o Cristo de San Andrés. O de namorar. A ver. Así que mira. E nada, vos Do namorar- tranquiliños, do- levado que do- do- queirades, daquela, do de que isto namorar, eu é quero ben tres. baratiño. Mas nós, a ver se me entendes, ten moito que ver ca agricultura, porque está feito do millo. Isto está Bueno. feito do millo, e ademais, Eu casi vou levar o de todos os anos. Me pongo grande, que total nunca consigo nada. Vou levar dos de namorar, vou levar 3. Eu marcho con este. pois, eu mira, que encantada é. E un aquí pa Xa muñeca. te digo, eu... Erva de namorar, ai? Erviña, xa cho dixen, pero isto é unha cousa da casa, é unha cousa xa que sale na beira de fora da montaña, na costa, Non, casi non... iso sale de fora. De namorar nada, Non De sabes? namorar non queremos nada. Non Iso imos pa levar, baixo. E se queredes espera. levala, unha mijiña e tal, Quero eso levar non se unha cobra. destas. Isto, a diferencia do teu compañero, Señora, non vais tanto, non Peite un pouco, falas peite. a falar usted sola. mi Mire, xa, eu podo levar unha pulsera destas tamén. leve, o que queira. Ah. Un pouquiño de diñeiro, pouca cousa, é. Tes aí cartos, ti. Sí, eso vamos falalo. Como están Ti este tranquilo. Eso non é nada. ano? Como está? Como O está a xeito cousa? de entender o pistolas de santo. agua tamén teñen algún e creer significado? nel. Iso Bueno. por pequenos e máis para quen quera selo. Franci. Que é o que consta. Diste daqui de son as escaleiras, mira, pero un momento pequeno. Non, pero xa sei, non me que tires aí. Bueno, señora... isto a xente non cree realmente no xeito Francis cree Paga. Que é con San eso Andrés pero de Teixido, En canto sale isto este ano? que xa se sabe, que andaba con Santiago Apóstol. non pagamos nada. E que chegou nunha barca. Espere. E dixolle Santiago, que non queres parar aí aquí, Señora, San cale un momento, Andresiño. mire, véndanos unhas velas Dixo, destas. pois, ao millor. Señora, Dixo, mire, pensa que o que non estas está velas vivo canto hoxe,
dentro de 3 veces Señora, terá que vir de morto. Espera, a ver, mira, señora. ainda prefiro falar aí la leyenda que vender esas cousas, mira. Pagamos e despois cando Mira o que é a subamos. vida co ben que me caedes, poliños. Vale. Non, a chegade vos aí que ainda tedes que pagalo. Bueno, logo dentro dun cacho. A ver, espera. Isto sale cerca de 1000 pesetillas. O coido, pouca cousa. O ano pasado salía 300. Bueno, a ver, espera. Non. Se fa unha foto eu a ti pagando. Non temos nada que ver co diñeiro, temos que ver coa xente que ven aquí, ten que ver sagrada. E que pense nas cousas, senón se porte de maneira civilizada. Hai que vir realmente porque hai un tal San Andrés. Que non vixila un, vixila 3. Señora, mire, poña un pouco así. Nada. Vale agora. Non, eu non quero salir nada. Ti trai pa aquí que eu do de resto nada. Espere, señora, Fora de aí, xa cho digo. Dalle a volta. Nada. Dalle aí. Fora. Pero unha facendo dándolle os cartos. Non, iso xa pasou, nada, fora de aí. Eu xa che digo, se non crees en San Andrés de Teixido, como se non crees en ti mesmo, porque non está aquí de vivo, de morto son 3 veces. Non habería outras Así cousas que aquí pouca vendendo. cousa cobrei. Se non é un jaleo, ahora vamos baixar aí a ponte e vamos con... Hasta logo, señora. Isto son da universidade. Da Canguela, da Congo, Isto notas, la Lesicho, Notas. Lesiti, Ises notas que, caraje, son como da universidade. Notanse, non é de fora. Istes van, entendiche, señora? Ola, entendiche, istes son da universidade. Tan pronto vino, xa o vino eu. E agora levan todos os contos para o estranxeiro para meterse nos libros, metenos tamén. E sempre pica algún alemán ou algún francés que ven por aí. E así podese facer a reconversión para despois cos nosos fillos e todo. É a verdade. Isto non é vender, isto é arte, volvo a repetilo, Concho. Porque o que non cree nesto, pa que ven aquí? E logo, a que ven? A facer lucro, pa eso que vayan facer edificios. Nada. Aquí xa se sabe, esta xente a que pouco a pouco vai se levando e van dando algo por nosos fillos. E nada máis. A San Andrés de Teixido, quen non vai de morto, vai de vivo. E isa voz anterga do noso povo, a sabiencia primixenia da diferencialidade amosada nas tradicións que desde os albures da nosa identidade conforman a condición diversa e distinta dunha comunidade. San Andrés de Teixido, rito e romaxe batida de ventos e crenzas, encarna xa que logo a fonda vocación aberta e progresista dunha terra de seu, dun pobo arriscado e bravío como a súa xeografía, dunha fala, en fin, que non é senón fidel exposición da súa vontade europeísta. Turucho, Que? a ti pa aquela que nos vendeu as figuras, a mí a cara esa soame tanto. Sí? Ah, esa ya está todos os anos aquí. Esa se reencarna cada ano para venderlo. Mira. no puesto. Que precioso é todo isto. Bonito, eh? Francis, que... Había aquí cunha chavala. Digas eso, aquí que un peligro. Bueno, Paco. Clase práctica. Esta é a fonte. Esta é a fonte do santo que pon aí. Agua no potable. Pon aí. Lo potable para que non é crente. Os crentes é potable. Francis, ven para cá. Mira que lucido. Que ruido o auga, parece un coro, mira. 3 chorros, Paco, 3 chorros. Unha fonte é unha fonte preciosa esta. Tornos. Todo. Vamos á hora da verdade. Veña, como cos... Hai que beber. Claro, para os desexos, Pero, non é? para os desexos, na fonte. Ben. Pero hai que beber dos 3 chorros. Sen respirar. Pensando o desexo. No, eso despois. Vale. Ahora sen respirar, Veña. pero bebendo igual. Xa, veña. Non é tan fácil. Se un milagro sale ao revés... Veña, tío, non te pases ese, veña. Bueno...
Bueno, bebe, tío, ven. Aguanta. Vale. Agora vuelvo. Con tranquilidad, si non non sale. Tranquilidad. Pensa no santo, na ponte. Aguanta, amiga de pan, e aguántame tamén aquí. Bueno, da igual beber de aquí para lá que de para lá para acá, ¿no? Da igual, pero... Sin respirar, ¿eh? Va. Quieto, aguanta. Va. Quieto. Va. Aguanta un momento. Esto para después, para que nos vayamos para casa. Traga. Que pasada. Que sensación, ¿eh? É moito, tío, é moito. E agora ao pedir, non? Ahora hai que botar, Amiga de pan. chamanlle farabullas, eu chamolle migas. Vale, amiga de pan. Colla aí. Boto eu primeiro, dame un trozo grande que a mí nunca me sale. Hai que botarla, concentrarse e pensar no desexo. Atende como... San Andresiño bendito, fai que a miña vida se amañe. Dame firmeza e seguridade. É importante que aprobe a posición. Carai, con que devoción, San Andrés, que, xa ves, trouxe un novo cliente, enróllate, cuartelillo pa min, Vas. Xa. Xa está. Agora vou. Ahora vas ti. Para. Ti botas a miga só. Vale. San Andrés, ti sabes que eu son creyente. Xa sei que un pouco irrespetuoso a veces, pero creyente. E quero amor, e así, salud, e que non me pille un coche, por exemplo. Bueno, así para ahora, por exemplo, para pronto, unhas chavadas, algo de pasta, tal, que non... Pero, bueno, perdona, porque mientras estou pedindo isto, estou desconfiando, porque este lugar parece un pouco raro, e hai algo que non me gusta. Este tempo tan cambiante, isto non. Pero creo en Dios, San Andrés. Eu creo en Dios. Xa está. Pois eso non foi tempo. Pero, espera, poño... O desexo xa vale, pero espera, vai agora, espera. Vale. E agora que? Bueno, ahora tonterías. Ahora o único que hai que facer é prender as velas e subir a ermita, todo por aí arriba. E despois vamos a xantar, Sí, de xioños hai que subir, de rodillas. A costa? Sí. Toda, estás viva? Se non vale. E canto tempo se tarda? Según o prisa que vayamos. Ui, vai a ser moi Eu hubo unha época que o facía en 5 minutos. Tamén estaba ben físicamente, Pois veña, ponte para cá. Pasta. Espera que prendo o niño. Ponte. Vou empezando eu. Veña, vamos alá. Ponte. Va. E ti tamén, non? No, eu xa viñe moito. Eu teño a rodilla fastidiada nos anos que viñe. Ti non vas subir? Eu subo, pero eu subo andando. E é a primeira vez que ves, tens que facelo. Veña, e sin fastidiar o pantalón, que non chegar a casa. Veña, vamos, non. Isto é moi serio, Por aquí? Sí, por aí. Inda que nos atopamos nunha paraxe idílica, nun sitio paradisíaco, e inda que o SOS é un programa, digamos, de corte celestial, máis que nada unha misión divina, tamén hai que ter tempo para as cousas materiais, para as cousas terrenas, para o vil metal. O Océano Atlántico, San Andrés de Teixido, unha roca, non Geluca Roca, unha margarita. E se lles parece, imos cunha nova pregunta dentro do noso concurso. Por favor, Gabriel. Esta é a pregunta. Vexo Vigo, vexo Cangas, tamén vexo Redondela. Vou ben pa Ponte Sampaio ou hai que tirar por Chapela? Xa saben, envíen a resposta en tarxeta postal ao apartado 707 de San Marcos en Santiago de Compostela. Non esquenzan que o premio serán Arquel. Arquel, dame ben o billete, Arquel. Que non che dou enseñado, Arquel?
O premio serán 1000 pesetillas. Así, sin acougo, como os osos de Banceiros. Aí. Que pasada. Oi, Cuidado cos pantalós. non se poderá facer en 2 etapas. Non, isto hai que facelo todo dunha tirada, senón se nota. Vou por aquí, porque Por aí? é igual, non? Non sei se valdrá. Home, Eso non sei se valdrá. Fixen 14 peldaños e abaixo, 14 escaleiras. Ademais, supoño que antigamente non habería escaleiras, habería costa, non? Para subir. A xente subía por aquí, por aí, vai, pero non sei se valdrá. Xa subiches 14, mellor non che valeu para nada, por haber subido un trozo por o lado. Pensas que pode non A valer? tradición é a tradición. Se a xente ven polas escaleiras, hai que vir polas escaleiras. Seguro? Eu sempre viño polas escaleiras. Queres que te enseñe como teño esta rodilla? Para, que tampouco vamos a fastidiarla por un par de peldaños de máis ou de menos. Home, claro. Se a xente fai así, hai que facelo. Foi isto que non fixen, non? Claro. É que non sei se me sangrarán, Millor. Eso é. Turucho. Que veña. Non podo máis, Veña, que a tradición é a tradición. Que estou desfeito, Turucho. Espera, faime outra, ponte un pouco máis para lá. Espera. Veña que se nos van a apagar as velas, Dalle. Vai. Aí está, levanta a man un pouco. Aí, campeón. Vale. Espera. Unha. Ai. Franci, outra. arriba. Aí está. O que costa chegar ao ceo. Un esforzo, Francis, un esforzo. Veña, vamos. Se non chegamos a ermita, Anda que facer un montón de cousas. Diaños toche. Xa estou máis que farto de vir todos os anos ou de Cóbrega ou de Cucharón. Ai, demo, se lle houbese feito caso aos remedios e viñera de Vigo. Parece un hippie deses de Ortigueira, sempre de cóparalo. Cala, paspán, ti cola disimula que o santo controla o todo. Se cadra apiádase de nós e para o ano múdanos noutro becho máis aquel lado. Que sei eu, de funcionario ou de executivo. Si, isto estivo. Eses teñen boa conta de vir de vivos e coleando. Vale. Ya acabé. Sí. Agora tens que saudar a cámara. Hola. Que, Franci? Me cago, tiola. Como levo este xioño, tío? Pero eso é normal, Eso Normal, sepa, ti, normal. Toda a xente que ven aquí, Sí. Pero esto logo... Toda xente xa te vexo a ti tamén. Porque eu veño moitos anos, Francis. Eso hai que ir ao santo das rodillas para que logo vais. Désame este cillo teu, tío. Para que? Estou feito polo. Que pasada. Pero, home... que? Cumprirá? O desexo? Eso depende de como hincha a rodilla. A ti, cando subiches tamén se hincharon así? A mí hincháronme, pero non me conceden nada. A mí en San Andrés non me conceden nada. Oi, Toñito. Que? Este coche non o deixáramos aquí. Este é o noso coche. Sí, é o noso coche, pero non aparcadas aquí. Tes a chaves, ti, ademais? Sí. Este coche, cando chegamos, aparcamos ali, non aparcamos aquí. Bueno, non me acordo. Bueno, é igual, veña, vamos. E a xente? A xente estará... Estará onde? Estará comendo, Francis. Canto tempo levamos aí abaixo? Levamos 15 minutos. 15 minutos? Onde está toda a xente que estaba por aquí? E a señora que estaba aí onde lle compramos as figuritas, É que me preguntas onde está a señora. A señora marchou, a xente non está aquí, non pasa nada. E este desacou así, como hai, así, este frío, Este carajo. Ademais, antes había unha niebla aí, de medo, agora fai sol. Está así o día... Pero iso é normal, o tempo vai cambiando. Fai sol, fai frío, fai néboa. Está o tempo cambiante. Como esas voces que oigo así... Oi, Son as galiñas, home, veña, vamos, Francis. Pero son raras, hoxe, todos son raros. Son raras as galiñas porque son galiñas raras, que son de aquí, non son como as do sur. Non me gusta nada esto. Vamos pa Cedeira a tomar unhas copas. Tomar unhas copas, non, tomamos copetos. Volvendo paranoico. Oye, non llevamos a deixar isto ao santo? O que? Levamos pa casa, porque pas veras que a mí me gustan. O santo se concede, o que lle pedimos xa llos traeremos. Mentre non concede nada, non hai nada. Venga, como teño isto? Ai,
Bueno, que? E todo o mundo que ven aquí a pedir algo ten que subir por as escaleiras, esas así, xeño. Xa che dixen que sí. Bueno, ven, arranca. Bueno. Buenas. Hola. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. ¿Qué hay? Buenas. ¿Qué tal? Son o representante... Buenas tardes, señor. Hola. Son o representante para a zona de San Andrés de Teixido. Vostedes veñen de pedir unos milagres e despois da conveniente estudio polo Comité Celestial foronlles concedidos. Que lles parece? Así pois, se son vostedes tan amables, podenme suxetar un momento, Sí. que imos sacar un recibo, non? Conforme lles foi a vostedes entregado. Cuidado, que están con un material últimamente que non... Anda, vida muy Bueno, en fin. Si les parece, teñenme que firmar un recibo. Teñen vostedes dereito a 4 milagres. Tres gordos, non se preocupe, eso pode incluir, incluso se quere vostede dentro dos milagres, 3 máis grandes e un máis pequeno. Pero eu pediríalles, así, entre nós, engordar máis un dos milagres, porque así poido pasar horas, e danme a santa libranza, de acordo? Así pois, se son tan amables de firmarme o recibo... Vale. Esto, unha cousa, digo eu, o IVA e todo isto vai incluído. Sí, no, todo incluído. Non ve, mire, vostede despois pode ler a letra pequena, non se preocupe. Isto é unha cousa de fiar. Se vostede é tan amable, firme por aquí. Se me pode mandar a casa tamén, yo agradezo. Ben, iso xa tería un pequeno suplemento, pero mire, de todos os xeitos, eu vou andar por Cedeira, así pois, non se preocupen que... Toñito, o que pedín eu. Calquera cousa... Que non me digas o que pediches, que non se pode Que dicir. gusto, la verdad, señor, repartir así alegría. En fin, pois, andarei por Cedeira, se calquera cousa necesitan, xa saben, non teñen máis que chamarnos, de acordo? Vale. Moitas gracias, adeus. Adeus. Vaya coña, va a tomar el pelo a su padre. Oiga, este contrato... Bueno, marcharon. Toñito, arranca. Toñito, sal pronto daqui. Tranquilo. Toñito, encendo o coche, queres facer o favor? Bueno, vale, xa encendo o coche, pero non pasa nada, hombre, vamos tomar uns whiskies. Espera que che fago a maniobra. Ai! Toñito, sal, Toñito, arranca, veña. Pero que parte queres que arranque para atrás? Non encendes este coche, Toñito. Tira yo aí, Toñito, falle algo, Toñito. Marcho andando. Quedaste aquí por si volver santo. Que non arranca. Aí vai outra paranoia, por que non arranca? Toñito vai chamar un veciño ou algo. Bueno, os tiros os levamos por si acaso. Leva. Vamos chamar un veciño que veña a empuxar, Toñito. Este cara... Ana María. Ai, muller, que teño a televisión aquí rodando, isto vai ser bárbaro, xa verás. Isto cando falan que me... Ao final, é logo que quería. Sí, hai merluza ou badés. O que pasa que merluza está sin empezar. Saleche polo aberto, pero é buenísima, Sí. Ai. Está en cuerda, bot. Sí. A merluza a 650, pero é basache de 2,5 kg, Poño xanteira, a máis grande que teño, non? É preciosa, xa verás. Ala, hasta luego. Ai, muller, cala, muller. Ala, hasta luego. Pois nada, é logo que... Pois nada, estamos facendo ahora aquí un encargo dunhos xureliños, pouca cousa, para ir por unha veciña. Eu chamo Ana María e son daqui deste pobo, que xa sabemos. E logo, pois nada, de vender, o máis así que tal que se coñece o rape. Pasa co rape tamén hai que quitar moito dil, a cabeza e todo. E claro, é unha das cousas típicas de Cedeira, que eu como non son cociñera, por non sei exactamente, o meu posto é de pescante, de pescadora, pero de vendedora e tal, pero mira, aquí temos unhas merluces, por exemplo, que isto é unha divinidade, isto non se dá en todo o mundo, mira, nin merlada, olliño duro, aquí a galla toda roxa, unha divinidade. E despois iste o merlón, iste a maragata, o maragota, eu digo xa de coña maragota, e tal, iste
E o un besugo, diste a faniquiña. Vela, ti podes coller o que queiras. Se hai unha boda, como se tedes un bautizo, eu estou disposta, pois eso, fago-vos un encargo, limpo como poida, e nada máis. Eso como vosotros verades. Ah, saúde, diñeiro, amor. A fortuna chega en forma de ondas, como as do mar. En esta onda do programa, a fortuna chegará en forma de pregunta, porque é o tempo de regalar cartos dentro do SOS. Por favor, Gabriel. Gracias, Gabriel, eres un anxo. Atención á pregunta. O galego xa está dito. É útil porque a nosa lingua e serve para expresarnos de cote. Pero non é de galego do que imos tratar, senón de inglés. Atención. William Shakespeare was the father of the English literature. There is no doubt about it. Anyway, did he wrote a book whose title was Paradise Lost? Xa saben, envíen a súa resposta por tarxeta postal ao apartado 707 do colega San Marcos en Santiago de Compostela, o amigo Santiago, porque o premio será de, por favor, Arquel, 1000 pesetillas. Bueno, que, Paco? Contento? Gustouche isto, eh? Precioso, tío. Impresionante. Que pasada de día, Para min, o desta mañán no monte foi demasiado. O de San Andrés de Tixido. Que pasada. A fonte. Vaya fonte. Co chorro, ali cos chorros. Chorro no, 3 chorros, Paco, 3 chorros. Bueno, depois, inda que teño as xeños todos estropeados, doeme moitísimo, pero... Eso é normal. O Vía Crucis para mí foi increíble, A subida foi... Eso é normal, o E fixen a última escaleira tamén, Sí, hombre, seguro que te sorte. Depois impresionante os cabalos, a néboa, e a meiga aquela, tío. Para min que eu mirei na 2 veces, Para min que a meiga aquela que estaba no monte era a mesma que nos vendeu as figuras. Para un momento. Señora! E despois, todo o que é a capelada cos cabalos e todo. Unha caña, Francis, que tomas? Precioso. Precioso non hai, non? Un oporto para min. Impresionante. Despois, claro, están os cabalos salvaxes. Está o río que baixa polo monte, vai todo o río por acá. Porque os ríos nas cidades son como camiños de liberdade para min. Libres, sen fronteiras. E despois vai alén do mar. Ali desemboca, ali todo. E a ría de Cedeira, e o sonido, e San Andrés de Teixido no monte. De Teixido no monte. Sabes como se fixeron as rías galegas? Non. Gracias. As rías galegas ten unha lenda moi bonita, eu conozo moitas lendas. Pois hai unha que di que cando Deus fixo o mundo, apoiouse para descansar así coas súas mans, e fixo así, quedou formadas no que son os dedos, as rías de Galicia. E esta de aquí é a de Cedeira, e este dedo que está aquí, isto é San Andrés de Teixido, onde estivemos esta mañana. E o Lagares de Vigo, Miñique. Toñito, podes fazer unha pregunta personal? Sí. Que lle pediches o santo, tío? Eso é secreto, xa cho dixen, eso non se pode contar. Espera, dímelo. Non se pode dicir, porque ademais, senón, o milagro vai ao revés. Podía dar unha axuda. Mira, outro que pide. Vaille pedir a San Andrés de Teixido, que queda por aí arriba. San Andrés de Teixido está... Es un rechinoz. Para un momento, chaval, toma, espera. Este é Francis. Non teño cambio. Vai sacar unha postal de San Andrés. Toma, chavalín. Pasa, Francis, para un... para, ven aquí un momento. Tranquilo. Déixame a min. Estou controlando. Disculpa un momento, Toño, que teño que ir ao servicio. Me cago en la leche. Vai mexar. Cagar xa cagamos. Que? Facendo turismo?
Turismo, sí, estuve pasando un fin de semana aquí con un amigo formidable, muy divertido. En San Andrés ya, ¿no? ¿En? En San Andrés de Teixido. Ah, en San Andrés, sí, xa estuvemos ali. Sí, moi bonito. A Francis lle gusta moito San Andrés. E bebiche desde a fonte dos Tres Caños. Sí, sí, según a tradición foi todo. Sí. Pedimos os seus. Pedimos, xa nos pediron, nos sablearon. Tonterías. Bueno, caramba, caramba. Esto... E como sabedes o de San Andrés? Estuvechedes ali cando estábamos nós? Ah, nosotros vamos y venimos muy a menudo. Ah, sí? Carai. Mira tú. Alucinante, Toño. Qué bonito está este sitio. Está precioso esto, ¿sí? Francis. Precioso. Francis el Precioso. Está precioso. Esto, Francis, non coñeces as rapazas estas? Uy, perdón. Está Hola, ben. ¿qué tal? Hola. ¿Cómo te llamas? Angelada. Yo soy Francis. Hola. Angelada. Caray, que nombre tan bonito. Sí. ¿Qué tal? Muy bien. ¿Y qué? ¿Por aquí? Sí, por aquí, Francis. E a amiga non a coñeces? No la conozco. Es que está de vacaciones también. Sí, por que non miras para atrás e... ¡Uy! Caray, perdón. Qué tontería. ¿Cómo te llamas? Hola, son Francis. Angelosa. Angelosa. ¿E que estades aquí de vacacións? Que estades en hotel? Vides moito por aquí ou así? E onde vides vos? Onde sodes? Pues el cielo. Antoñito. Tararín que te ve, tararín que te ve. Antoñito. Sí. Antoñito, non pode ser unha casualidade, te das conta? Sí, que é? Angelada. Sí. Angelosa. Angelosa. San Andrés e Teixido. San Andrés e Teixido. Que veñen do ceo. Venen do cielo. Antoñito. Sabedes quen son eu xa? Verdad que sí? Verdad que me conocedes xa? Antoñito, sabes o que lle pedín? É o que lle pedín eu, santo, Antoñito. Non quero saberlo, é secreto, senón o milagro vai ao revés. Un momento, é a tradición, un momento, non se por pode que non decir. imos dar unha volta por aí? Por Imos dar fin. un paseniño así, beira do río, Aí, Francis, aí te quería ver. Señora, por favor. Vamos ao hotel primeiro, hotel. Dar unha volta. 5.000 Vamos ao hotel e nos pedas, cambiamos. 5.000 pedas. Carajo, Francis, esto, señora, mire, hai un problema, unha tontería aquí. Esto, non somos de Cedeira, nós, E se nos quedan algúns cartos no hotel. Estamos aí ao lado no hotel, Pero, non, un segundo, vamos e vimos xa no momento, collemos os cartos e volvemos. Bueno, quedan elas aquí. Non elas veñen con Non, home, non, quedan aquí, home. Angelosa, Non hai Angelada, problema, veñen con Francis. Toñito, por favor. Quedan aquí, Ven. Francis, quedan aquí. Antoñito, basta que ves co santo, Toñito, esto non te vai gustar nada. Aquí sírvense grandes viños para toda persona que queira vir de todas partes de España, inclusive Galicia, e que queremos promocionar moito Cedeira. E creo que merece moita pena. Pero a todo isto teñen que vir boas personas como esta xente, estas chicas maravillosas. E de verdad, e outra que me falta que está por aí. É bueno que a xente os... Está nervioso de carallo, Está Sí. nervioso, tranquilito. Hai unha cousa, Francis, que non entendo. Vimos aquí a San Andrés. Apetece vir aquí a San Andrés de Teixido. Vale, vimos aquí. Pero, aparte de todo celestial, si temos 5.000 pesetas, hai que conservar as 5.000 pesetas, porque estamos tirados, non temos nin para... Perdona, Antonio, vale, xa sei, perdona, pero tampouco é para tanto, non é tan grave o problema. Pareceme a mí que non é tan grave, non? É grave. Bueno, home, son... bueno, porque quedamos sin elas agora, pero non é para tanto, non? Temos Búscase algo. máis cartos... E onde? Bueno, pois non hai, xa se verá, xa se buscará, tampouco. Podemos ir a Mira que pedirlos precioso a está San todo, Andrés. man. Mira que precioso está aquí o río desembocando, que bonito está todo. Ría de Cedeira, as 5.000 pesetas pola ría. Home, que tal? Como Muy bien, vai? muy bien. Que tal? Muy bien, Bueno, que tal, Antes? Este é Francis. Antes nos presentamos. Sí, chámame Francis, este é Antón. Como te chamas ti? Eu son Richinov. Richinov, que casualidade, que nome tan bonito. Que tal, Richinov? Xa nos coñecemos de algo, Pues, sí. Acabamos de coñecer tamén a dúas preciosidades tamén con uns nomes tan bonitos, Angelada e Angelosa, e Richinov. Oi, Richinov, a ver se nos pode solucionar un problema. Onde hai un caixeiro automático aquí? Aquí non che hai, tens que ir a Ferrol, que aquí non... Xa decía eu, aquí non hai ningún caixeiro, Francis, non hai ningún É unha caixeiro. fatalidade tamén, unha fatalidade. O que pasa é que perdimos 5.000 pesetas fai un momento, que hai un chaval de barba aí que... Antonio, por favor. Non sabes por onde andarán esas 5.000, Disculpa, Turucho, non seas imprudente. Non sabes, Perdona que molestemos unha vez máis. Non me molesta. Non haberás visto por aí, como che diría eu, un individuo un
tipo elegante, atildado, como etéreo, fino, de traxe azul, con dous cativos, como con dous capitáns de barco, dous mariñeiros así, impitos, como dous chavales de primeira comunión. Eso non Pero existe, tampouco home, son eso é un chavales de engaño primeira da vista, ese personaxe non existe. Trucho, por favor, non se seas incrédulo ata tal nivel, de acordo? Eu non sei nada disso. Non biches? Eu non sei nada. Bueno, ti biches algún milagro algunha vez en San Andrés? Moitos. Bueno, xa fastidia, vamos tomar unhos viños. Richinov, gracias por todo. Hasta logo, Richinov. Hasta logo. Gracias, Hasta logo. Gracias polo que acabas de dicir. Pasa. Os milagros que facedes aquí son cojonudos, eh? Gracias, Moitos non Richinov. pasa que hai 5.000 pesetas e ala. Vamos tomar algo, ya. Agora, rei. Nosotros non quedamos tranquilo, non pasa nada, non? Póñame aí o... Que che decía eu, tío? Os chavales. Un milagre. Os chavales. Un milagre. Que che dixe meu, non é unha casualidade, é un milagre compre... Richinov. San Richinov, me cago en la... Hola, amigo, ¿qué tal? ¡Hombre! ¿Qué tal? ¿Se acuerda de nos? ¿Cuánto tiempo? Hola, Richinov. ¿Qué tal, señor? ¿Qué ¿Cómo tal? estamos? Empeza a coincidir, ¡Hombre! Bueno, acuérdase de nos, non? Esta mañá no monte. Esta mañá en San Andrés. Pois xa verán, non sei se teño por aquí. Vostede recoñece esta Todo ben, firma. todo ben. Acórdase deste contrato que O firmou. contrato que firmamos. Aí, Francis, aí. Un contrato, Con calma, eh? Bueno, pois Si quero firmamos decirlle... un contrato de palabras. Exactamente. Entre homes... Bueno, un momento, eu non son ningún home, La cagamos. De la cera de enfrente. Oiga, que lo convierto en sacocho. Un momento, un momento. Sin amenaza. Sí, tranquilidade, por favor, Toñito, por cuidadillo, favor. Turucho. Perdone, non sei o seu nome, pero se me permite, ante todo, moita calma. Se estamos entre seres inteligentes, penso que podemos tratar de resolver isto con justicia e con ecuanimidade. Entre amigos. Vamos a ver, En calquera caso aquí, di clarísimamente que vostede se compromete, por un deseo que nos lle pedimos ao santo, a entregarnos unha sustanciosa cantidade de diñeiro en metálico. E agora mesmo. Somos todos amigos, vea. Home, perdone, pero usted está clarísimo. Toñito, aquí o ponche, vostede sabe ler. Todos os xeitos ímonos a arreglar porque non hai nada que non teña arreglo. Porque... Eu podo vos suministrar non demasiado, pero si unha certa cantidade para que vai a Suministrar non, cumplir. Exactamente, non me está gustando nada a terminoloxía do contrato, está clarísimo. Oye, como se me chamo? Oye, rapaciño, deixa de xogar aquí, Arquel, a ver canto nos queda por aí, Arquel, vamos a ver, se non gastaron todo na máquina. Millonarios, a ver, uy. Bueno, mira, esta xente non se anda con chiquitas. amigos, queridos amigos, non é que sexa así moita cousa, pero para ir tirando sempre, a ver, poñe as maus que vos vou dar. Oiga, pero isto que? Casi 1000 pesetillas. E en calderilla. En pesetillas, Vale. Contentos, Ahora que hai que ir a San Andrés, a ver Sí. se as multiplica por 5 para recuperar os perdidos. Deixadme quedar ben diante do jefe, Sí, pero iso farémoslo outro ano, non me... Vámonos daqui, bien aquí. Amigos, Dios. Que amigo Miqueleches, No, gracias, amigo. Francis, pasa Hasta logo, Non convence nada esa situación, Toñito. Seguimos coa práctica. Vamos. Da canguela, dal conde, Ben, amigos, sabedes o que son os milagres? Milagre é sorte, traballo, fortuna, vamos, tradición. E claro, ai, que emoción. Pero nós temos sempre, somos algo lacazáns, é dicir, algo vagonetas neste país, bastante. E claro, despois dicimos de que son milagre alemán, que son milagre americano, que son milagre xaponés. Pero, claro, non, o que pasa é que hai que dar o callo. E claro, despois dicimos, é que, ostri, aquel amigo que colleu un traballo, e resulta que dicen, ai, que sorte ten fulanito, mira ti, que traballo colleu. Pero non é cuestión de sorte. Eu penso que é cuestión de traballar, efectivamente. E nada de bonolotos nin de primitivas, senón de darlle un pouco aquí, non de tanta aposta. Non é verdade, queridos amigos? Que concho de tanta milagro nin nada deso. Bueno, e na máis, por fin acabamos. Hasta logo, hasta a próxima.
fantasía tantas veces